combatir esta situación es bastante escasa porque tiene que estar todavía preocupada por descubrir si o bolso que le regaló a trama corrupta tiene que ver con su aplicación a trama o en aclarar si a su directora será de familia que está siendo a ser investigada por la Suiza de Lara, pues ten alguna implicación no financiamiento irregular do Partido Popular de Ourense. Imagino que esas actividades fan imposible que vostedes se dedica o que se teña que dedicar, que é a solucionar os grandes problemas deste país, que son o desemprego, a pobreza, a exclusión social e a emigración. Primeiro, vostedes lles dá igual o desemprego deste país. E o digo porque a súa acción de goberno para as políticas de desemprego significaron que cando vostedes colleron o goberno se orzamentaban 420 millóns de euros para programas de activación de emprego e para promoción de emprego e na actualidade apenas 193 millóns, o que significa que vostedes reduciron na época onde máis desemprego se ten creado un 54% os programas de promoción de emprego. Por lo tanto, vostedes deixan orfa a sociedade daquelas políticas máis necesarias para solventar a situación actual. Vostedes, ademais, teñen a Galicia sumida nunha tremenda situación de pobreza e exclusión social e aproveito para explicarles que non son o mismo a pobreza e a exclusión social. A exclusión social significa unha situación de carencia tan evidente que impide salir desa situación de carencia e a pobreza non é máis como indicador daquelas persoas que teñen o menos do 60% da renda media dese contorno. Digo, porque no seu goberno parece que hai xente que ni siquiera coñece eses datos para poder falar cun mínimo de claridade. Esta situación é tratada moitas veces por vostede aquí con frivolidade. Coa frivolidade que tamén tratou onte esta situación o Partido Popular nesta Cámara. Coa frivolidade que a trata o presidente do Estado plantexando que se saliu da crisis cando a realidade é que un de cada 4 galegos está en situación de pobreza e que neste país prácticamente a metade dos traballadores non ten un posto de traballo ou das persoas que poderían traballar. E nesta situación nos plantexamos que hai que mudar as políticas e por eso nos fixemos algunhas enmendas que indican o camiño por onde temos que ir, que é o camiño absolutamente distinto ao que vostedes emprenderon. Vostedes emprenderon o reparto de traballo por abaixo, ao contrario do que defende a nosa organización. Cando digo reparto de traballo por abaixo, significa que vostedes a única solución para mellorar as cifras de paro que atoparon foi primeiro, empobrecer os traballadores de tal forma que por un salario podan traballar 2 ou 3 traballadores e, en segundo lugar, condenar a moitos traballadores a encaminhar esa senda de autoemprego que significou para moitos a ruína para eles e para as súas familias de por vida. Igual a datos que creo que son absolutamente necesarios para comprender que esa senda que vostedes percorreron é unha senda peligrosa para a maioría social deste país. En cuanto ao desemprego, sin mellorar as cifras, tendo incrementado o desemprego durante o ano, o mes pasado, o respecto das cifras de inscritos no INE, vostedes teñen provocado que no país haya un 12% de traballadores pobres. Teñen provocado que durante o 2013 se reduciran os salarios un 1,5% e, ademais, teñen provocado a existencia dunha cifra absolutamente tremenda de autónomos pobres. Solamente en Galicia, 85.000 autónomos son pobres. E esos autónomos pobres o son polas súas políticas, por esas políticas que utilizaron para tratar de mudar as cifras de desemprego, animando a xente a autoemprego e despois condenándoos á miseria, incluso ás débedas de por vida. A primeiro planteamento que llevamos a facer é que van a facer vostedes con esa xente a que condenaron a estar endebedados de por vida e que son pobres por mor desas políticas de incentivar un alto emprego que en moitos casos significa, como xa dixen, a súa ruína para sempre. Por eso nos plantexamos que non é o momento de gastar os orzamentos públicos en animar a xente a emprender, que o que significa en moitos casos é convertir os nosos traballadores en autónomos da hostelería ou de cousas similares, para que ao final eses autónomos teñan que pechar os seus negocios e, ademais de pechar os seus negocios, teñan que sufrir a pobreza de por vida. E lles dou outro dato. Ademais, son perseguidos pola facenda pública. Neste mes de decembro chegaron ao país miles de reclamacións da facenda pública para reclamarlle aos autónomos que tiveron que pechar os seus negocios por non ser capaces de atendelos e de que esos negocios lle deran rentabilidade mínima para sobrevivir,
as liquidacións do IVA das inversións que fixeron para iniciar o negocio. É dicir, non só vostedes animan a xente a emprender, os condenan a que seu negocio fracase, pero despois, ademais, lles condenan a pagar os impostos cando xa non teñen ningún recurso porque tiveron que pechar os seus negocios. Por certo, moitos pecharon os seus negocios porque, a pesar de ter unha axuda para inicio do negocio ou para outro emprego, se lles denegou despois de forma efectiva. Que queremos decir con este? Que xa está ben de decirle nunha cartiña aos autónomos e emprendedores que teñen recoñecido unha axuda para logo, dous anos despois, decirle que, como non hai cartos no orzamento, esa axuda non a van a cobrar cando xa fixeron o investimento e o gasto. Por lo tanto, vostedes son un goberno que condena a xente do emprego e despois os anima a emprender para que queden endividados de por vida. Pero se vostedes son un desastre para o emprego deste país, tamén son un desastre para a xustiza social. Este país precisa de xustiza social, non precisa de caridade. Vostedes desertaron das súas obrigas sociais. Vostedes puxeron en mans das organizacións sin ánimo de lucro, das ONGs e, sobre todo, das familias, a atención social deste país. Vostedes abandonaron a xente que máis o necesita para que se sea atendida por aqueles que voluntariamente o fan ou por as súas familias, porque o goberno non fai nada e a única política social que ten emprendido é a política que demostra o seu fracaso. Arrisga, unha arrisga absolutamente insuficiente. E isto non é unha afirmación de Alternativa Galega de Esquerra, é unha información do propio Valedor do Pobo, que fai pouco lles decía que debían de recular os niveis de asistencia social anteriores á crise, ou da Rede Galega contra a Pobreza, que decía que xa era un momento de compromiso social contra a lacra da exclusión e non de palabrería barata como a que utiliza a Xunta de Galicia. Pero vostedes foron quen de decir que a súa única política social era unha risga absolutamente insuficiente e a que ademais demostra o fracaso das súas políticas económicas. No 2008 había 5.700 beneficiarios da risga, no 2013 foron 11.753. Vostedes teñen que incrementar a partida da risga porque hai máis pobreza neste país. Pero ademais, cando todavía hai moita xente que necesita a percepción desta insuficiente cantidade, vostedes denegaron ao 48,27% das rendas de inserción social que se solicitaron, o cual demostra que esta renda é absolutamente insuficiente. Pero vostedes e o señor Feijóo, que tanto lle gusta compararse co Estado, deberían de explicar como é posible que en Galicia solamente o 3,1 por 1000 das persoas podan recibir a risga, cando no medio do Estado é o 4,8. Non converxemos na axuda a xente que máis o necesita. E por eso nos creemos que hai que mudar os orzamentos, pero hai que mudar os orzamentos de base para de unha vez por todas instalar en Galicia unha renda básica universal que ten tres premisas. Primeiro, que ten que ser suficiente, que ser acondicional e, desde logo, que ten que ser universal. Que queremos dicir con isto? Que neste país a xente ten dereito a ter os seus máximos, os seus mínimos de vida cobertos simplemente por feito de ser personas. Porque vostedes incluso aprobaron unha lei de inclusión que deixa fora os migrantes e que, polo tanto, é xenófoba na atención á exclusión social. Pero hai unha cuestión que non me vai dar tempo, pero quero rematar plantexando porque me parece moi importante, vou deixar o resto de cousas para o final, que a súa negación a actuar contra a pobreza enerxética. Unha negación que demostra a súa insensibilidade contra a realidade social deste país. Eu me gustaría saber que faría vostedes se chegarase a súa casa pola noite, tivera que decidir non encender a calefacción e poñarse 4 ou 5 mantas encima a vostede e os seus fillos, porque non ten cartos para manter quente o seu fogar. Esa situación que en Galicia ten provocado que solamente o ano pasado se morreran de forma precipitada por mor da pobreza enerxética entre 800 e 1400 persoas. Se o Partido Popular non entende que hai que actuar xa para evitar que este ano volvan a morrer entre 800 e 1400 persoas por mor da pobreza enerxética, é que estamos ante un goberno insensible. E por eso nos propusemos unha enmenda para incrementar os bonos para axudar a xente que non pode pagar a electricidade, que non pode pagar a súa calefacción, en 2,5 millóns de euros nesta sección, que se complementan coas enmendas que fixemos na sección de industria para participar de forma contundente na eliminación da lacra da pobreza enerxética. Porque está pasando, César. Bueno, continuamos coa democracia 2.0 do Partido Popular. Mañana,